Precio xusto desta sopeira. Hoxe traemos unha auténtica xoia da historia de Galicia. Presentámoslles esta espectacular sopeira chamada Góndola Negra, fabricada arredor do ano 1850. Unha peza elegante e delicada, case imposible de atopar co seu cazo original como a que hoxe temos aquí. Un luxo digno de museo, o que agora só lle falta unha cousa, que nos digades cal é o seu prezo xusto. Escoitei eu ben 1850 o ano. Compañeiros, escoitei ben ou escoitei mal? Sí, sí. 1850, sí, de 1850. Podo dicir a marca que é ou non debería? Non debería dicir a marca. Pero xa se imaginan que marca pode ser, non? Sí. Sin dicila. Vale, hai algunha persona que entenda desto de baixelas? Unha persona do público que sepa algo? Porque deixo ya ver, aquí ao lado. Para que vexan que é auténtica, de verdad. ¿Tú entendes? Ven conmigo tú. Ven a ver. Ven a ver. Hombre, no, non cae. Non cae, hombre, toma. Aguántame aí un pouco. É que ten o cazo e todo, Mira, colle o... Queres mirar o... Ah, non, Tom, non, pero non... Está rota. Onde está rota? Onde está rota? Está rota por diante. Aquí. Está pegada por dentro. Como que está rota? Pero serás tonto. Esto é para meter o cazo, joder. Esto é para o cazo. Non, polo outro lado. Deixame o micrófono, espera. Vou solo dar 10 oportunidades. Ou alguén que chame desde a casa. Como te chamas? Teresa. Teresa. 1850, máis ou menos podes imaginar de que marca é, non? Unha marca moi conocida. Sí. Pero xa non é da agora, evidentemente. Moitos anos, moitos anos. Sí. Imagínate que xa o dice ela a primeiro precio. Sí. É cara, xa che digo que é cara, vale? Dispara. 40 euros. Non a quere levar. Pero 40 euros. Pero eu expliqueime moi mal, Muy mal. Nada, gracias. Vai unha oportunidade xa. Vale, quen se atreve? Xa vai unha. É moi cara, É moi cara. Espera, que vou por aí. Como te chamas? Daisy. Daisy, canto lle botas tú a esta sopeira? 1.500. Canto? 1.500. 1.500 euros. Non vale 1.500 euros, vale máis. Vale máis de 1.500 euros. E vale máis de 40 euros tamén. Dixo unha señora aí. 1.500 no, 1.500. Van dúas oportunidades, só vou dar 10. Temos unha chamada? Damos a oportunidade. Cuidado con a chamada, o mellor mirou en internet. Si eu detecto que mirou en internet, apágase todo. Hola, moi boa noite. Mirou en internet, apágase todo. Hola, moi boa noite. Moi boas noites. Hola, boas noites. Hola, Robert. Como te chamas? Dolores. Onde estás, Dolores? Moi ben. La Coruña. Dicía, ¿dónde estás? En Coruña. Na Coruña. Dolores, canto vale esta sopeira? Madre mía, como moi difícil, A ver. Sorprendeu a pregunta. Sí. A ver. Que me queda a mí por ver? Vou poñer 1900.
Esta sería a terceira vez. Non vale 1900, gracias, Dolores. Unha supera é bonita, eh? Sí. É bonita ou non é bonita? É moi bonita. É bonita, é das de antes. Verá, Claro. Canto lle botas ti? 2.500. Non son 2.500, van 4 oportunidades. A ver, é que non podo dar... Son, vou dar unha pista. Son máis, canto dixa Dolores? 1.900. É máis cara de 1.900. Pa que vexades que a cousa é seria. Porque agora pa que veña calquer tonto é leve. Claro. Por eso vedes que temos cuidado. Quedan 5 oportunidades. Pois quedan 5 listos. Aquí non hai que... Queste atrever, queste tirar. 2100. 2100 non é correcto. Ahora sí que van 5. No, digo que pode haber alguén na casa que este mirando pola foto en internet ou algo, Este precioso, eu acordo, na miña casa non, porque na miña casa éramos moi pobres, hasta que empecé un pouco a traballar nas leiras e tal. Nas leiras. Pero é bonita, non? É moi chula, sí, sí. É moi chula. Co cazo. Moi chula. O que me chama a atención é que é da marca que nós todos pensamos, Sí, non? sí. Pero sin embargo non pon por ningún sitio. No, non pon, porque debía de ser, claro, en 1850 igual non registraban así, igual. Sí, sí, sí. Non se Aparte os colores son distintos Vale, de agora. Cuidado que non se pode dicir que é de Sargadelos, No, non se pode dicir que é de Sargadelos, non. Non se pode. Sargadelos é caro, No. No. Cuidado, cuidado que hai aquí un iluminado que levantou o dedo. Como te chamas? José Antonio. José Antonio, tedes baixela antigua na casa? Tedes así Sí, algo sí. antigua de cando te casachitude, hai 100 anos? Sí. De 100 anos non me quedo. No, non, xa, pero... Non, 50. pero de 50 por aí sí. Esta é boa, 2.250. 2.250. Sí, señor. Non estivo lonxe. Hai unha chamada? Xa sería a sétima. No. Quedan 4 oportunidades, na máis. Eu quero dala, Sí, sí, sí. Eu quero dala. Dixen, é máis cara de 1950. Este señor dixo 2.250 e dixen que andaba cerca. Máis cara de 1900. Que dixen? Máis cara de... Mal, de 1900. Bueno, sí, dixen máis cara de 1900. Hola, moi boa noite. Hola. Hola, Moi boa noite. boas. Como te chamas? Ramón, Ramón. Donde vives, Ramón? Donde estás? en Orense. Orense. A mí é que me da igual onde estés, pero pregunto. Dime, Ramón, canto vale esta sopeira? 2.200. Tía Ramón, Andivo cerca aí, Ramón! Sí, Estamos moi cerca xa, Ramón. Estamos moi cerca. Quedan 3 oportunidades, Vos non tedes na casa, díxemos, Ite. Vos non tedes na casa unha destas de... Das de antes. Unha destas das de antes. Non teño. Yo sí. Esta é boa. Tú tes unha de Sargadelos ou de... No, de Sargadelos non. Esta é boa, esta é buena. Pertela... De China. De China. De China... No, cuidado. Non dice de China do chino Antonio de Lugo. Dice de China... No, porcelana china. Porcelana china. Porcelana china é moi cara, E claro. E que che regalaron na boda ou así? Non, comprei eu. Comprache tú? Na boda regalaban poucas cousas. Cantos anos ten? Pois debe tener 20 años. 20 anos. E costouche daquela? 3.500 euros. Toma. Pero é completa? Sí. Claro, esta é sola sopeira, Solo é sopeira. Canto lle calculas? É sola sopeira, Solo é sopeira. Sí. Unos 3.000 euros. Uns 3.000 euros. A ver, é do 1850, Eso hai centos anos. Bueno, tamén se facían porquerías.
1850. Pero é bonita ou non é bonita? É preciosa. É bonita. Espectacular. Entonces, canto dixeche? 3.000. 3.000 euros, no, é menos de 3.000 euros e quedan dúas oportunidades. Vamos a dar unha oportunidade a alguén da casa e unha aquí de plató, vale? Hai chamada. Hai chamada. Hai chamada. Veña. Hola, moi boa noite. Hola, boa noite. Como te chamas? Francisco. Francisco. Mirache en internet algo ou non? No, mirei. Canto lle calculas, Francisco, a esta sopeira do 1850 peza única? Eu non vexo onde está cascada. Bueno, sí. Sí. Bueno, pero eso é gracia tamén, non? Quítalle cero. Roberto. Dalle valor. Dime, Francisco. 2080. Este sabe, Canto dixo? 2080. 2080, dixo Francisco. Por nada, por moi pouco, non? Pouco, sí, por pouco. Por moi pouco. Gracias, Francisco. Un bico. Última oportunidad para esta señora. ¡Venga, vamos aí! Ven conmigo por aquí. Última oportunidad. ¡Vamos! ¡Tú puedes! Cuidado, tes a oportunidade de levar para casa unha xoia. Xa non polo que custa, o que custa que é o valor que nos dixeron aproximado no mercado, porque no mercado do coleccionista. Sí, do mercado, porque sí, non sí. existe nas tiendas. Sí, de feito... Isto non podes comprar na tienda. No. Claro, é antigüedade. É dun anticuario. É o precio que nos calculou a nós un anticuario. Xusto. O anticuario está aquí. Sí, o anticuario está aquí. Está sentado por aí. Está no plató, sí. Pablo, está Pablo aquí, sí. Este señor que me está mirando aquí. No, o de arriba. Ah, Pablo. Vache Que tal, Pablo? pasar como embarazado outro día. Vas ir a... É que vin a Pablo e este chiste van a entender mañá. Pensei que era campanero. Pois tes unha oportunidade única na vida. Eu dixen que vale máis de 1900, alguén dixo 3000, eu dixen que menos de 3000, este último rapaz dixo 2080, dixen que anduvera moi cerca, bueno, máis ou menos tes aí. Eu digo 2150. Ese xa o dixeron. Tú sábelo, claro, non? Canto 2000? Non te movas. Non te movas, faime caso, non te movas. 2150. Dixo 2150. Digo eu, Pablo, tú déchenos un precio que é o que valdría no mercado de coleccionismo ahora mismo, non? Precio aproximado. Fala un pouco máis da peza. Pois mira, é unha sopera deso de terceira época de Sargadelos. Se coñece sobre todo pola forma de góndola negra. Pero non por nada. Normalmente viña unha peza debaixo da sopera, que é a que solía vir firmada por abaixo de viña todo. como un plato debaixo. A última de todos. Ostras. Pero non todas tampouco veñen firmadas. Vale. Estamos falando de 1850, non é como ahora. Sí. Hai moitas, non haberá moitas destes por O máis curioso é que a parte máis cara é o cazo. O cazo é o que máis vale? Sí. Porque cazos non hai casi ningún. Claro, non soperas, ainda queda algunha, pero cazos romperon O sea, vale tanto máis polo cazo que pola propia vale máis o cazo que a sopera. Bueno, Pablo, 2050. 2150. Pablo, dinos, cal é o precio xusto desta sopeira? 1950. 1950 euros. Ahora todos vistes que nós queríamos la dar, verdad? Nós queríamos la dar, que pasa? Que tedela aí, no. Sabes que pasa? Que nós íbamos la dar, pero claro, como é unha peza tan valorada, o que iba a levar a persona é unha réplica exacta. Sí. Sí, que a tiñamos aquí preparada, que era esta. Levaba dúas,
Levaba dúas. Unha réplica exacta. Isto véndese rápido, Pablo? Véndese rápido? No lo que debiera. No lo que debiera. Esta vaise vender agora, Sí, esto. Agora vale máis xa. Se lle botamos unha firma, non, ese é feo, non, botarlle aí un... Sí, é verdad. Pero agora o cabrón vai dicir, esta é a sopeira de Land Rover, E vai a vender por 2.000 sin cazo. Un aplauso para Pablo, gracias, Pablo. Con cuidado, con cuidado. Oye, Roberto, podes dicir unha cousa, porque temos cousas maravillosas. É bonita, é moi bonita. Sí, é bonita. Ahora que caerá o cazo. No. Toma, Alberto, con cuidado.